a que serán detrás dunha fiestra, en unha ollaba. Chover, e de subito vin as pitas, mal pocadas, coas colas baixas, a cabeza afundida, achegadas ao muro, nos recunchos, esmorecidas, murchas, tristeiras. A auga escorregaba por riba delas, teimosa cruelmente. Non o poden aturar, baixei como un lostre e abriñes a porta da casa. Mas as galiñas non se moveron, chameinas en van. Churras, churras! E saí no curro, ata feito para conducir a que a teito. Mas cando chegaba a cabo dunha ave, esta fuxiame e afastábase máis cada vez. Así mollado, eu mesmo ante non poder máis, púxeme a berrar e a chorar con moito desconsolo. Digades o que queirades, os galos non son agora tan fermosos como nos tempos da mina nenés. Cando eu era un cantivo, outros galos non cantaban. Eran unhas aves ergueitas, lanzais, mas estousas.